facer Miguel Fernández. Trasladámoslle tamén o mesmo respecto colaboración do Partido Popular que tivemos coas súas antecesoras. Ben, sobre esta semana poderíamos decir que lembrou un pouco ás anteriores, máis cesións ao independentismo. E, mentres tanto, máis agravios a Galicia, como a prórroga número 37 da transferencia da AP9. O presidente Sánchez segue profundando na desigualdade dos españois, en este caso, ademais, cunha humillación dobre: transferir as competencias exclusivas do Estado en materia de estranxería e negocialo noutro país. Temos un goberno que non goberna e segue cedendo ás exixencias de Puigdemont e á chantaxe independentista. España merece un goberno que traballe polo interese xeral e non por un prófugo da xustiza, un presidente que non este rodeado de corrupción sistémica. España merece un presidente como Alberto Núñez Feijóo. Aínda que o que vai a vir este domingo virá como presidente socialista, o señor Pedro Sánchez visitará Galicia por primeira vez en máis dun ano. Agardo que Sánchez non veña a dar leccións e si veña a pedir perdón a todos os galegos e galegas por todos os agravios durante os seus anos de goberno, pola deixadez dos seus ministros, por todos os desprezos en infraestructuras ou en traspaso de competencias das que sí se deben transferir, porque tamén por querer enganarnos coa condonación da débeda, porque aquí máis Sánchez sempre significa menos Galicia. O Partido Socialista e o goberno de Pedro Sánchez teñen moito que aprender do feminismo real e do traballo en igualdade do Partido Popular de Galicia. Somos un partido de mulleres que gobernan, como reivindicamos este ano co gallo do Día Internacional da Muller. Este 8 de marzo salientamos que somos o partido galego con máis mulleres alcaldesas, con máis mulleres deputadas autonómicas, con máis deputadas no Congreso e con máis senadoras. Afortunadamente, contamos con moitas mulleres que gobernan, que fan dun Partido Popular de Galicia mellor e unha Galicia mellor. Coas que están máis preto das veciñas e dos veciños, as nosas rexedoras, estaremos este sábado, este 8M, en Boimorto, onde terá lugar unha reunión do noso foro de alcaldesas coa miña participación e tamén coa da responsable de Igualdade no Goberno da Xunta, a conselleira Fabiola García. No Partido Popular de Galicia temos mulleres que gobernan e valentes fronte a unha oposición de mulleres cobardes. Eu sempre digo que hai un partido en Galicia que din que ten un sindicato, pero en realidade o que hai é un sindicato nacionalista que ten un partido, é dicir, a CIGA manda sobre o BNG. Proba delo é que Ana Pontón é un refén da CIGA. Ana Pontón foi unha vez máis incapaz de enfrontarse ao seu sindicato para censurar o cartel sexista e machista contra unha conselleira. E, de feito, vimos onte como o BNG compartía nas súas redes sociais as manifestacións para o próximo 8M da CIGA. A CIGA que ten demostrado que é un sindicato negacionista da igualdade. Pois ben, Ana Pontón segue sendo un refén da CIGA. Ana Pontón é incapaz de dar explicacións por que o BNG levara nas súas listas nas municipais a un condenado por agredir sexualmente a unha nena de 4 anos. Todavía a señora Pontón non lle pediu disculpas e perdón aos galegos e galegas por ese feito. Pero tampouco foi a Coles a pedirlle perdón aos veciños e veciñas desa localidade ourensán por levar nas súas listas a este agresor sexual. É incapaz tamén Ana Pontón de deixar de apoiar a lei do solo sí é sí, que rebaixou a pena de cárcere a máis de 1.500 agresores sexuais. Do mesmo xeito que Yolanda Díaz segue sen desvelar se coñecía os casos dos depredadores sexuais como Ramiro Santalices, Íñigo Errejón, Monedero ou máis recentemente Xavier Ron. A verdade é que a señora Yolanda Díaz ten un bo imán para agresores sexuais no seu entorno político. Por todo isto, os galegos e as galegas xa deixaron de creer na defensa das mulleres de toda a esquerda. Eu me pregunto con que cara van ir ás manifestacións do próximo 8M. Ben, pola miña parte máis nada, se queren facer algunha pregunta, estou á súa disposición. Eu, á marxe deste asunto, quería preguntarlle que van facer os alcaldes do PP ante esa convocatoria por parte da FEGAMP para solicitar a gratuidade da AP9. Ben, en primeiro lugar, eu quero dicir que a señora alcaldesa de Santiago fracasou estrepitosamente na súa intención de liderar un cumio para o que non tiña o apoio nin siquera dos seus socios habituais, non?, do Partido Socialista e mesmo polo que se ve de ningún rexedor do Bloque Nacionalista Galego. E o que resulta sorprendente é que esa mesma rexedora se convirta en portavoz da FEGAMP, cando o Bloque Nacionalista Galego ten en Galicia en torno a unha trintena de alcaldes. O Partido Popular ten 155 alcaldes e alcaldesas, vicepreside a FEGAMP. E o lóxico é que ese debate se tivera no seno da FEGAMP, se dialogase co Partido Popular e non se producese pois esa deslealdade do presidente da FEGAMP, que se cree que a FEGAMP é a sede do Partido Socialista, non? Bueno, non só eso, sino que lle cedeu a portavocía á alcaldesa de Santiago. Nós, ante esa deslealdade, o que pedimos é que calquer actuación que se faga no seo da FEGAMP se dialogue co Partido Popular. O que tampouco nos parece razonable é que lidere o Partido Socialista pois esta reivindicación, cando o Partido Socialista, como acabo de decir, pois leva 37 veces adiada e prorrogada o debate da transferencia da AP9 no Congreso dos Deputados. Pero que recentemente, a semana pasada, no Senado, o Partido Socialista tamén votou en contra da transferencia da AP9. Por tanto, non parece razonable que sexa o Partido Socialista quen lidere esta reivindicación, e moito menos o Bloque Nacionalista Galego, que, se me permiten, non deixa de ser unha comparsa do Partido Socialista en todo esto. Falaba vostede da visita o domingo de Pedro Sánchez á clausura dese congreso do PSOE. Como ve vostede os socialistas de cara a esa cita ao congreso? Bueno, pois os socialistas os vemos como sempre, non? Os socialistas de Galicia pois son os máis sumisos a Pedro Sánchez, únicamente fan de correa de transmisión de todo o que lle manda a Moncloa, poñen os intereses do Partido Socialista por riba dos intereses dos galegos e galegas, e, bueno, pois supoño que lle farán o rendiblú a Sánchez, en vez de exixirlle que cumpla con Galicia todos os incumplimentos que acabo de describir, dende a transferencia da AP9 a todas as transferencias de competencias que sí se poden transferir, como son, insisto, a AP9, a transferencia da xestión do litoral, a das alertas meteorolóxicas e mesmo a da homologación de títulos que temos tamén reivindicado. Esas cuestións. En materia de infraestructuras, creo que bueno, pois o abandono do Goberno de España a Galicia é tamén escandaloso. Bueno, sería un bo momento para que o Partido Socialista de Galicia pusera enriba da mesa a Pedro Sánchez todas estas cuestións que dende que Sánchez goberna en España, pois insisto, canto máis Sánchez, menos Galicia. Por tanto, o Partido Socialista de Galicia debería de reflexionar de si lle compensa seguir sendo pois o altavoz do señor Sánchez en Galicia, porque canto máis trae a Sánchez, menos votos ten e menos diputados na Cámara Galega. E unha cousiña máis, o Concello de Moaña onte anunciaba alegacións por ese dominio público na vivenda de Barranquenâs en Moaña. Non sei que lle parece que desde o Concello se tome esa iniciativa. Vou a dicir o mesmo que dixen noutra ocasión. Un procedimento administrativo reglado pola lei. Entendo que todas as partes pois teñen que cumplir a lei, nada máis que decir. Gracias. Gracias.